Bos días, chámome Alejandro Pereira Soto e vou vos recomendar un libro titulado Viaxe ao centro da Terra, de Xulio Verne. A min encantoume moito porque está cheo de misterios. Vai sobre un neno chamado Pablo, que o seu tío é un profesor de arqueoloxía. Un día, lendo un libro da biblioteca, caéselles unha folla misteriosa. Dentro ten un xeroglífico indescifrable. O profesor, como é aficionado aos xeroglíficos, decidiu descifralo. Colleu o seu libro de símbolos e comenzou. Ao final conseguiu descifralo, pero poñía unha mensaxe moi rara. Descende o cráter do Jócul, do Sneffels, que a sombra do Escartaris acaricie antes das calendas de Xulio, viaxeiro audaz, e chegarás ao centro da Terra, cousa que eu fixen, Arne Sagnussen. O profesor, ao velo, sorprendeuse moito, porque non sabía onde estaba o Sneffels. Comezou a buscalo no mapa e encontroulo nunha illa de Islandia. Entón preparou as maletas e díxolle a Pablo que tamén as preparara el. Marcháronse de viaxe e o primeiro que fixeron ao chegar foi preguntar onde estaba o Sneffels. Nin deixar as maletas nin nada, fóronse con elas. A visita era con un guía. Entonces, cando chegaron xa era de noite. O guía sacou a tenda de campaña e acostáronse a dormir. Mentres o guía dormía, Pablo e o profesor descenderon o volcán. Encontraron nunha pared a firma de Arne Sagnussen, tal como decía o enigma. Despois encontraron outro mapa que lles levou ao centro do volcán. Despois, cando chegaron, encontráronse un pasadizo moi ben escondido coa outra firma de Arne Sagnussen. E despois xa veredes o que pasou. Aquí deixo vos o libro para que o leades. Ata logo.